Antes chamábaselle, mira, chamábaselle a poza, que era aquí onde frente a Pedra Froxán. Pois alá, detrás das culleras, chamábaselle tamén a poza de alá das culleras. As Tres Marías, que eran tres pedras. E pois arriba chamábase as Malvinas, que lle puxo a nai, a difunta da nai de Juan Eladio, as Malvinas. De lonxe que había que andar, de que hasta alá hasta andar hasta as Malvinas. As Carneiras, Pedras Carneiras, que é onde está a chaminea da celulosa encima delas. Pedras Carneiras. Esa playa criaba a cría espesa, é ese sitio. Toda a playa, debaixo do vestido era playa. Quedaba cada ameixa alí debaixo do vexido que había que, o que? Cinco ameixas se daban un kilo. Unhas ameixas preciosas. Traballaban aí na ameixa encarnada abaixo tamén os gancheros. A ameixa abaixo de todo. E pois ían pescar e as fanecas e os burás, que daban moita pesca. Aquí había moita pesca. Burases, fanecas e todo. Viñan os da Moureira a botar as entalladas aí por debaixo de Ignacio Blanco e a Vixir, todo por aí, todo era sollas, os das panderetas. O Liceo de Pontevedra máis os panderetas. A axudarlle a coller, pois eles dábanos uns caldeiros de peixe. Sí, comían os que traballaban, mas daban ao que ían a axudar. Un banquíntero puxinlle a Ribeira. Que non había unha chica e ese aí era un banquíntero, a aquela. Porque dixenlle ao meu home: oes, ponme 1500 pesetas máis de gasto, que, ou ponme máis giro, que ahora pago 1500 de casa. E dime el, como dis ti, colle a libreta da caixa de ahorro e vas ao Bankinter. A libreta era o rabá. E o Bankinter puxinho eu que ia quitar, porque non tiñas carillas e iso traías. E puxinlle o Bankinter. E claro que é como a un banco. Non tiñas cinco pesetas que os ganabas. E o que non ganaba traía pa comer, traían que sea para comer. Era a salvación da vida, que había moita fame, era o que nos quitaba as castañas do lume. A salvación da comida, era onde daba a vida. Teñen vido de Arcade e máis de Cambados a vir de noite aquí, e collías as ameixas a puñados nas babosas aquí o banco de aquí debaixo da terraza. Era o máis productivo. Ti sabes o que daba esta plaiña, esta playa? Oh. Xa hai un cantar que puxo charneco. Meu pai deixoume a dorniña, miña nai deixoume o mar. Non tiño máis que deixar, che nin eu máis poderei deixar. Oícheme? Non tiño máis que deixar, che nin eu máis poderei deixar. Iso era o cantar que cantaba Charneco no coro. E pois dicía: meu pai deixoume a dorniña, miña nai deixoume o mar. Non tiña máis que deixarme, nin eu máis poderei deixar. Non che teño, rapaza, outra cousa que dar, máis que os catro peixiños que che traigo do mar. Oíche? Meu pai casou na ribeira cun unha muller do mar. E aí onde ven o cantar, entendes?